Moi boas a todos e a todas. Me presento, son Leonardo Pena Couceiro, mediador intercultural do Concello de Ames. Antes de nada, quixera agradecer ao Consello da Cultura Galega o convite a participar neste encontro pola normalización, en representación, neste caso, do Concello de Ames, non? E para compartir un pouquiño con todas e todos vós a nosa experiencia dos obradoiros de lingua e cultura ao longo destes xa máis de 15 anos de experiencia. Como vos decía, eu son mediador intercultural e, polo tanto, o meu traballo basicamente no Concello, dende fai uns 15 anos aproximadamente, está centrado na integración, no acollemento e na integración das persoas migrantes que veñen a residir ao noso Concello. O noso Concello, como seguramente sabedes moi ben, é un Concello en expansión, un Concello xoven, un Concello que nos últimos 20 anos duplicou a súa poboación. Hoxe en día temos máis de 32.000 habitantes, estamos situados na contorna de Santiago de Compostela e somos un Concello que ten unha poboación moi xoven, en torno aos 38 anos de idade media. Isto significa que temos grande capacidade de atracción, polo tanto, un saldo vexetativo moi positivo e unha porcentaxe moi importante de persoas que veñen a residir ao noso Concello procedentes de outros lugares, da comunidade autónoma, de outros lugares da península, do Estado español e, sobre todo, tamén de outros países. A realidade de Ames, hoxe en día, pasa fundamentalmente por presencia de poboación inmigrante, tamén retornada, de países latinoamericanos. Hoxe en día a comunidade venezolana é a máis importante, como pasa seguramente en moitos outros lugares de Galicia. Temos unha comunidade importante brasileira tamén, colombianos, dominicanos. Polo tanto, é unha realidade migratoria a nosa. Estamos falando de en torno a un 6% da poboación total, é dicir, en torno a 2.000 e pico persoas procedentes do estranxeiro que veñen a vivir a Ames e que, en moitos casos, proceden directamente dos seus países de orixe. No ano 2007, o Concello considerou importante que houbera un servizo dentro da Concellería de Servizos Sociais adicado a atender as necesidades especiais e particulares destes colectivos, de persoas migrantes. E por eso se creou o Servizo de Atención ao Migrante, con asesoría xurídica, con mediación intercultural, para favorecer precisamente a acollida de todas estas persoas e tamén a súa integración dentro da sociedade galega e concretamente amiense. Buscando sempre, como decía, a integración, a cohesión social, buscando non impoñer culturas, non forzar, senón enriquecernos mutuamente. Supoño que entendedes que ter máis de 60 ou 70 nacionalidades diferentes, como temos hoxe en día no Concello de Ames, e máis de 40, 50 linguas distintas, é unha riqueza inmensa. Abre unha serie de posibilidades de intercambio e de compartir que nos fan realmente un Concello singular. Somos conscientes deso, somos conscientes da dificultade que representa, unha riqueza, por suposto, pero tamén un traballo e tamén unha, digamos que un reto para calquera administración local neste caso. E por eso, dende ese ano 2007, se considerou importante colaborar con unha experiencia que xa viña desde antes, dende o ano 2004, que eran concretamente estes obradoiros de lingua e cultura. Unha oferta para estas persoas que descoñecían o que é Galicia, o que é a súa lingua propia, para facilitarlles coñecela, achegarse a ela
aprendela, por suposto, ou iniciar a súa aprendizaxe e, sobre todo, amala, querela. A nosa experiencia ao longo destes pois 15, 16 anos que levan os obradoiros de lingua e cultura é que a xente chega a namorarse realmente da lingua e da cultura de Galicia. A nosa experiencia nos di que cando unha persoa acaba de chegar do seu país e, polo tanto, coa desubicación que eso significa, non? E co desarraigo que lles supón atopar persoas e iniciativas abertas nas que podes integrarte, nas que podes participar e aprender e coñecer unha nova cultura e a súa lingua propia, é algo que as persoas agradecen moito. Nós temos un perfil, como decía antes, de emigrantes que en moitos casos acaban de chegar dos seus países e non sempre teñen facilidade para acceder a cursos, a actividades formativas, moitas veces, en moitos casos, pola súa situación administrativa, non por encontrarse en situación irregular no Estado español. Estes obradoiros son, polo tanto, para moitos deles unha oportunidade única e que agradecen tremendamente, non? O feito de poder integrarse nun grupo, crear tamén redes de apoio, crear tamén familia, de alguna maneira, cando ti estás chegando a un país novo e cando ti estás tratando de integrarte na sociedade e de ser un máis, non? Sempre procuramos tamén que nestes obradoiros eles podan amosar, podan compartir a súa cultura, a súa lingua, a súa bagaxe, a súa riqueza que eles traen dos seus países, porque, como antes decía, non se trata de impoñer, todo o contrario, se trata de compartir e de enriquecernos mutuamente. Para rematar, non quero estenderme moito máis, porque creo que as compañeiras tamén van a contar con máis detalle como funcionan estes obradoiros. Quixera compartir con todas e todos vós un pequeno vídeo que no ano 2016 fixeron as alumnas e alumnos do Obradoiro de Lingua e Cultura de Ames e concretamente dirixido por unha delas, por unha das participantes, Taís Hernández. Así que con eles vos deixo e moitas gracias pola vosa atención. Eu quero aprender a falar galego porque gústame moito esta lengua para así poder falar moito mellor con a xente e para o meu traballo. Quero falar galego para poder expresarme de forma espontánea a miña vida diaria. Eu quero aprender a falar galego para a miña formación persoal. Quero falar galego para mellorar a miña relación coa xente. Para poder axudar a meus fillos coas tarefas do cole. Porque me interesa integrarme na sociedade. Para poder entender mellor a cultura galega. Para aprender a falar unha nova lingua e comunicarme mellor con a xente. Para coñecer máis xente. Porque quero falarlo con meus fillos, Samuel e Luisana. Eu quero falar galego porque quero encontrarme as miñas raíces. Para falar, para integrarme, para traballar. Para integrarme á sociedade galega. Porque me interesa moito a cultura galega e para atreverme a falalo. Eu veño a este obradoiro para practicar a fala. Para mellorar as miñas competencias profesionais. Para aprender unha nova lingua. Eu quero aprender a falar galego para comunicarme coas persoas de esta linda terra. Porque sí.
Porque quiero. Porque me peta. Porque me da gana. Porque falan todos. Porque está de moda. Porque son de Ames. Porque estou en Ames. Porque no ten tempo con povos. Porque fa un sol de carallo. Porque se faló sempre. Porque estou no meu dereito. Porque é a miña lingua. Porque é aquí de lingua. Porque en galego lígase máis e mellor. Porque dá prestigio. Porque ten outra que. Porque son de esquerda. Porque son de dereita. Porque son de centro. Porque non son de nada. Porque me da a gana. Pues vale. Porque a mí tamén mo falaron. Porque hai que usalo. Porque nos entenden todos. Porque é unha marca de calidade. Porque son respetuosas con todas as linguas e todas as culturas. Porque quiero tener éxito na vida. Porque o normal é que cada povo fa a súa lingua. Porque me gusta. Porque é de aquí. Porque son de aquí. Porque son panadeiras. Porque quiero falar con meus fillos. Porque é chulo. Porque me gustan as Quiero trepadas. Ya estás todo. O vento e a chuvia. Pois a mí gustame o verán. Dame no verano. E non lle des máis voltas. Ola, que tal? Bo días a todas e a todos. Moitas grazas por convidarme aos encontros de normalización lingüística deste ano, que están sendo así tan diferentes, e moitas grazas tamén por convidarme a participar desde este outro lado, para contarvos a experiencia que tivemos no seu momento co Concello de Vigo, coa campaña En galego tamén noutros mundos. Dixéronme que, ademais, para empezar, que me presentase. Son Concha Dieguez e desde hai máis de 15 anos traballo en Reverso Comunicación con entidades públicas e entidades privadas, axudándolle a xente a que mellore a súa capacidade de comunicación oral e tamén a que mellore a súa escrita. Ben, vou vos contar entón algunhas cousiñas sobre esta campaña para que despois na parte de coloquio, se vos queda algunha dúbida ou algunha curiosidade, pois que poidades preguntar. Ben, pois como vos comentaba agora, a campaña En galego tamén noutros mundos desenvolvémola co Concello de Vigo hai xa uns cantos anos. Concretamente, imos ter que volver ao 2009. É verdade que retomar e volver sobre un traballo que ten tantos anos, que se fixo hai tanto tempo, xera unha certa vertixe, porque hai unha chea de materiais, de propostas, que, bueno, sempre non tes a todas, non estás moi segura de se embelleceron ben, non? Sobre todo a proposta estética. Entón, a primeira parte, o que vos quero contar é que nesta campaña estaba implicada tanto a Tenencia de Alcaldía do Concello de Vigo como a Concellería de Benestar Social, a través do Concello de Vigo capitaneado polo Servicio de Normalización Lingüística, e tamén estaba a Universidade de Vigo e nós. Entón, xuntámonos para facer unha diagnose, para analizar o contacto que as persoas de outras latitudes tiñan co galego cando chegaban a vivir á cidade. Esta diagnose fixémola en conxunto tamén coas entidades, coas propias asociacións de migrantes que estaban activas na cidade nese momento. O que vimos desa análise, deducimos que había un número notable de persoas que chegaban á cidade e que efectivamente tiñan un contacto coa administración que estaba restringido a cuestións administrativas e a partir de aí, pois, o máis habitual era que non volvesen e que, ademais, a relación que se establecía non era nunca en galego. Esta diagnose é moi habitual na maior parte das administracións públicas agora mesmo. Polo tanto, a relación coa lingua e coa cultura galega era mínima, cando non inexistente. Entón, partindo desde esta perspectiva, con esta análise xa feita, fixemos unha programación para o... Bueno, realmente desenvolveuse durante o 2010, pero empezou no 2009 e tiña como nome En galego tamén noutros mundos e tiña esta
imaxe que vedes na pantalla. Entón, os obxectivos que establecemos eran 4, prioritariamente. Por unha parte, mostrar que a sociedade galega era multicultural, parecíanos moi importante darlle cabida a todas as linguas e a todas as culturas das persoas que chegaban de fora, a vez que darlle visibilidade a esas aproximadamente 8.000 persoas que naquel momento, segundo o IGE, chegaban á cidade de Vigo. E, por outra parte, queríamos crear unha rede con todas esas persoas, establecer un vínculo para facelas partícipes da lingua e da cultura galega. Ben, entón, tendo isto presente, desenvolvemos un calendario de actividades para todo o ano, con dúas vertentes. Por unha parte, propiciar o achegamento á lingua e á cultura galega e, por outra parte, tamén fomentar que a xente que xa levaba moito tempo vivindo en Vigo que se achegase a esas linguas e esas culturas que chegaban á cidade. É dicir, que fose un camiño no que se encontraban as dúas partes. Entón, o comezo foi a festa. Fixemos unha festa o 14 de novembro de 2019, perdón, non de 2019, non de 2009, na Praza do Berbés e na Praza do Progreso, na que xuntamos a unha chea de asociacións que estaban daquela activa na cidade de Vigo e na que participaron tamén entidades da propia cidade. Nesta actividade, pois, viñeron todas as asociacións que existían, chegadas de Venezuela, de Senegal, de Perú, tamén estaba o Mercado do Progreso, estaba a Asociación Veciñal do Cascovello, a Federación de Peñas Recreativas El Olivo, e tamén, prioritariamente, empezamos a traballar co Colexio da Doblada, aínda que xa vos contarei agora que a actividade se estendeu a todos os colexios da cidade. Ben, a partir de aquí, esta proposta serviunos para crear un vínculo. A festa fixémola nun espazo que era moi transitado na cidade, nunha época na que aínda se prestaba aínda prestaba pasear, entón o que queríamos era xuntar nese espazo a xente que acababa de chegar de fora e tamén a xente da cidade de Vigo para que compartisen comida, para que compartisen a festa, para que compartisen tamén formas de contar contos, tamén incluso que houvese un punto de conexión, empezar a crear esa rede que nos interesaba e que víamos que era importante para que a xente se implicase nas actividades que queríamos facer a posteriori. E foi despois do Nadal, xa no 2010, cando empezou o grosso das actividades. Entón, por unha parte, desenvolvemos propostas para a infancia e para a mocidade. Unha das propostas que desenvolvemos era Coñecemos Vigo polo miúdo, e nela facíamos un percorrido durante a fin de semana, unha mañá, para que a mocidade que chegaba de fora coñecese a cidade, soubese moverse por ela, e non só iso, senón que tamén coñecese entrase en contacto con algúns elementos culturais que estaban presentes e que están presentes por toda a cidade de Vigo. E por outra parte, desenvolvemos os obradoiros de lingua e cultura do mundo, de linguas e culturas do mundo, que inicialmente se fixeron no Colexio da Doblada, aínda que posteriormente se estenderon ao resto de colexios da cidade. A partir de aquí tamén fixemos outras actividades para o público adulto. Aquí traballamos nestas propostas que vos ensino. Por unha parte, os obradoiros de lingua e cultura galega, que o que queríamos neles é que a xente tivese o seu primeiro contacto co galego, viñeron persoas que acababan de chegar á cidade e tamén viñeron persoas que acababan de chegar á cidade para estudar na universidade. Tamén fixemos un club de lectura intercultural no que o que fomentábamos era a lectura de libros de autores de outras culturas que estaban traducidos ao galego. E fixemos tamén un curso de alfabetización en lingua galega para mulleres, porque había unha situación específica. É verdade que no caso das mulleres movíanse, socializaban sobre todo no ámbito familiar únicamente, e tamén tiñan unhas necesidades moi específicas coa escrita,
Entón, para fomentar que se sentisen cómodas e que saísen dese círculo familiar, creamos unha actividade específica para elas. E xa incluso, chegado o verán, desenvolvemos un ciclo de cine que tivo lugar no campus de Vigo. A maiores disto, traballamos nunhas xornadas no que queríamos que se vise cal era a diversidade lingüística que había na cidade e tamén que ofrecer unha perspectiva máis ampla da diversidade lingüística no resto do mundo e tamén como se integraban eses modelos en diferentes lugares de Galicia. Entón, fixemos estas xornadas nas que en diferentes datas fomos tratando cuestións diversas. Nesta proposta evidentemente estaba convidada toda a poboación da cidade de Vigo e creamos, aumentamos, seguimos traballando neste vínculo que queríamos crear para que a rede fose cada vez máis grande, que se implicase xente de aquí e tamén xente que xa estaba vivindo aquí, pero que viña de outras latitudes. E xunto con isto, pois, pareceunos moi interesante crear algún material lingüístico, porque queríamos que existise unha ferramenta de axuda lingüística para quen chegaba a vivir á cidade que soubese comunicar en galego as súas necesidades máis básicas. E tamén nos pareceu unha vía moi interesante para mellorar a comunicación para o persoal da administración. En este sentido, o que fixemos foi crear léxicos multilingües en árabe, en chinés, en wolof, en inglés, en francés, no que tocábamos estas tres temáticas: a asistencia primaria, a sanidade e os servizos sociais. A maiores, creamos algún outro material que repartimos en todos os colectivos que participaban na actividade e tamén distribuímos por todos os centros educativos da cidade, que era este mapa das linguas do mundo, que tamén estaba acompañado dun tríptico explicativo no que se contaban algunhas cuestións curiosas da toponimia de Vigo, por exemplo. Entón, que conseguimos con esta proposta? Chegamos a persoas que, como vos digo, nunca formaran parte de ninguna actividade e que, desta maneira, continuaron en contacto entre elas e tamén cos servizos do Concello. E, ademais, facíano a través da lingua galega. É verdade que, tivemos que enfrontar certas dificultades porque tivemos problemas para establecer contacto coas entidades. Hai que volver ao 2009, ao 2010, pensamos en recordar cal era a situación, o contexto do momento. As redes sociais non eran tan habituais como agora, a tarifa de datos no móvil tampouco era tan habitual como agora, e os móviles, aínda que sí que eran habituais, igual non teñan unha tarifa plana. Entón, iso determinaba que os correos electrónicos igual non se contestaban coa premura que nos necesitábamos para desenvolver a actividade, ou tardaban moito tempo en velos, ou incluso outra das cousas que nos pasaba era que chamábamos e que non se devolvían as chamadas, precisamente por esta cuestión que vos digo de que non había ou había moita xente que non tiña unha tarifa plana. Entón, isto parece unha nimiedade, pero non é, porque dificultábanos moito que houbese feedback entre nós e as entidades que queríamos que participasen da actividade. Por lo tanto, traballamos moito en intensificar as chamadas e os contactos coas entidades que queríamos que fosen partícipes de todas as propostas que poñíamos en marcha. E o programa de 2009-2010 foi o inicio dunha proposta de continuidade. Esta proposta, estas actividades todas que vos acabo de comentar que se desenvolveron no ano 2010 tiveron continuidade a través do Obradoiro de Linguas e Culturas do Mundo e tamén do Obradoiro de Lingua e Cultura Galega que aínda se desenvolve na actualidade. Entón, a pregunta é: pode unha proposta como esta desenvolverse na actualidade en calquera vila ou cidade galega? Bueno, pode. A proposta pódese desenvolver dimensionada, actualizando os obxectivos e tamén actualizando as accións. Porque é verdade que, como vos dicía ao inicio, propostas que fixemos naquel momento, igual agora poderíamos intensificalas ou poderíamos sacarlles máis partido
traballando, por exemplo, coas novas tecnoloxías, aínda que sí que é verdade que hai unha cuestión que creemos que habería que facer e que desenvolver do mesmo xeito que fixemos daquelas, que é buscando a colaboración dos servizos de varios servizos e de varios departamentos e tamén tendo unha visión integradora. Neste sentido, sempre pensamos e creemos que é necesario volver en pensar en que necesita alguén que chega a unha vila ou a unha cidade para sentirse parte da comunidade, á vez que esta comunidade de chegada lle dá un lugar á súa cultura e á súa lingua de orixe, que é unha liña de traballo que nos tiñamos moi clara cando desenvolvemos o programa. Polo tanto, volvendo ao contexto de pandemia, que é verdade que igual é o que nos condiciona agora mesmo máis para ter actividades, nós cremos que podemos aproveitar moito máis as opcións que nos dan as novas tecnoloxías. Neste sentido, ensino vos aí na pantalla unha das propostas que foron cambiando ao longo dos anos, é que creamos un campus virtual que posibilita que podamos ter reunións, é dicir, que non dependamos únicamente da presencialidade. Evidentemente, non renunciamos á presencialidade, parecenos moi importante manter o contacto de ti a ti coas persoas que forman parte do programa e neste sentido, sempre que sexa preciso, podemos mantelo. Pero é verdade que as circunstancias tamén fan que creemos novos medios e por isto no campus virtual creamos propostas que posibilitan que poidamos facelo desta maneira e que poidamos ter un lugar de encontro e compartir recursos que están en continua evolución, ademais de que non teñamos que ter sempre unha comunicación síncrona, que é algo que ás veces para sacar adiante de proxectos tamén é moi importante e podémoslo facer a través de correo electrónico, é verdade, para intercambiar opinións, etc. Pero ter un lugar onde se xunta toda a información e podemos crear distintas actividades para distintos públicos tamén é algo o que nos parece moi beneficioso. E tamén é verdade que outras ferramentas como TikTok, como Instagram, como Twitter, como YouTube, creemos que hoxe en día nos daría moito xogo. De feito, creemos que o cancelo en galego tamén noutros mundos, que é unha proposta que xa no seu momento tería dado para moito. Polo tanto, creemos que esta liña de traballo segue sendo moi necesaria porque en 2010 había 102.035 persoas chegadas de fora en Galicia. No ano 2018, son os últimos datos que están disponibles no IGE, temos 107.119 persoas. Polo tanto, hai unha chea de xente que chega e que ten esta necesidade de coñecer a lingua de chegada, a cultura de chegada e tamén de crear ese clima de multiculturalidade para sentirse cómodos e integrarse. A campaña, en galego tamén noutros mundos, posibilitou crear un tecido, posibilitou crear unha rede que ata daquela non existía e que fixo que moita xente que acababa de chegar á cidade se incorporase, se integrase e que seguise tendo contacto coas entidades que participaban da proposta. Ademais, habilitou ese espazo de encontro multicultural que a nós nos parecía tan interesante e, ademais, facilitou espazos de socialización e de coñecemento en galego, que é un dos obxectivos fundamentais da campaña. Todos estes obxectivos e todas estas ideas creemos que seguen sendo moi necesarias e, polo tanto, unha campaña como en galego tamén noutros mundos estaba vixente naquele momento e coas modificacións de 10 anos despois segue sendo moi necesaria. Moitas grazas pola vosa atención. Ben, seguro que tedes algunha curiosidade. Deixo-vos agora un pedaciño, pero vémonos despois no coloquio para que comentedes calquera cuestión que quedase por aí pendente. Moitas grazas, un saúdo. Hola, boas tardes. Son Isabel Vaquero, son técnica de normalización lingüística da Universidade de Santiago de Compostela. Estou hoxe aquí para contarvos unha experiencia de integración lingüística
que levamos a cabo o ano pasado na Facultade de Veterinaria. Cambia a túa mirada. Na primavera de 2019 tivemos coñecemento dun caso de conflito lingüístico por parte dun alumno. Do que se trataba era de que outros compañeiros seus, pois digamos que o estaban acosando nunha lista de WhatsApp pola ousadía de elaborar un traballo en galego, un traballo que tiñan que compartir todos. Bueno, era unha materia que compartían os traballos todos con todos. E entón, bueno, pois decidimos que había que facer algo con todo isto. Entón tivemos unha reunión coa Comisión de Normalización Lingüística da Facultade. Nesa reunión tamén participaba ese alumno en cuestión e máis outros 2 alumnos e alumnas, se non recordo mal. Nesa reunión o que obtivemos foi pois como moita información. Primeiro de todo, isto xa o sabíamos evidentemente, vos compartir aquí unha pantalla. Veterinaria é un centro atípico dentro do que é a universidade, porque, contrariamente ao que ocorre dentro da Universidade de Santiago, en que a inmensa maioría é alumnado galego e só unha pequena porcentaxe é alumnado procedente de outras partes de España ou do estranxeiro, pois en veterinaria, ainda máis que en medicina, a inmensa maioría, ou unha maioría do alumnado, non provén de Galicia, senón de outras partes de España. Apenas hai alumnado estranxeiro. Esa era unha das cousas coas que xa partíamos de inicio. Pero, aparte diso, conseguimos moita outra información. Por exemplo, podemos ver a lista de WhatsApps e analizar ben como sucede, que tipo de argumentos e que tipo de razoamentos e de prexuizos saían a relucir. Subemos por que hai tanto alumnado de fora, por que chega á Universidade de Santiago, que cargas traen na mochila, e con iso queremos dicir tamén que prexuizos traen, que necesidades traen, e como van evolucionando a medida que pasan os anos da carreira na universidade e na cidade de Lugo. Subimos tamén da soidade e da sensación de marginalidade que sofre o alumnado galego falante, xa non o alumnado galego, senón o alumnado galego falante que non só se atopa con que está en minoría na súa universidade, na única que existe en Galiza, senón tamén porque moitos outros alumnos galegos se poñen, digamos, de parte do alumnado de fora cando xorden este tipo de conflitos. Tamén soubemos como funciona a facultade, cal é o talante do equipo de goberno, ata que punto se podía contar con el, como respira o alumnado, os horarios espantosos que teñen os alumnos e alumnas ao longo de todo o día, entre as clases teóricas, os seminarios, as prácticas e demais, cales eran os seus puntos débiles, os seus puntos fortes, etc. E, a partir de toda esta información, pois falamos de todo o que conviña facer, de que era o que pretendíamos cambiar e de cal era, digamos, o ton xeral co que queríamos facer as cousas. Decidimos acometer varias actuacións, dirixidas fundamentalmente ao alumnado de primeiro, e máis, de maneira principal, ao novo alumnado de veterinaria, que chegaba desde fora de Galicia. Cales eran os nosos obxectivos? Pois, por un lado, contribuir a racionalizar eses prexuizos contra Lugo, contra a Facultade de Veterinaria e contra a lingua e a cultura galegas que traían na mochila moitos destes estudantes de fora. O segundo, sensibilizar a este alumnado de fora de Galiza en relación aos seus compañeiros e compañeiras galegofalantes e os seus dereitos, favorecer o mantemento lingüístico destes rapaces e rapazas galegofalantes e promover en xeral na facultade o respeto e o mantemento da diversidade lingüística. E para iso decidimos seguir unha serie de liñas estratégicas. Primeira, ligar o galego á necesidade de apego que sentía o alumnado de fora cando chega a Galicia e a Lugo. Aproveitar a experiencia do alumnado dos cursos superiores ou incluso de alumnado que xa non está,
sobre como se foron adaptando e que pensan eles agora da cuestión da lingua, da cultura e incluso da cidade. Aproveitar as situacións de comunicación entre o centro e os novos estudantes. E aproveitar en xeral os recursos e a formación que xa existe, aproveitalos máis e sacarles todo o partido. E a partir de aí decidimos que íbamos a poñer en marcha toda unha serie de actuacións. A primeira delas era a mellora da información sobre a lingua e os usos lingüísticos do centro para todo o alumnado que veña de primeiro ano. Poñer en marcha un obradoiro de xestión do multilingüismo nas aulas xa na primeira semana de curso dirixido aos principais axentes da facultade. Isto é, o equipo de goberno do centro, a Comisión de Normalización e todos os seus membros, os representantes do estudantado, os diversos axentes que interveñen nos temas de mobilidade estudantil, o coordinador de primeiro, o representante dos alumnos de primeiro e os alumnos e alumnas que fan, digamos, de acolledores para todo o alumnado de primeiro, que son de cursos superiores, ou o xestor académico de centro. Tamén, outra das actuacións foi adaptar o curso de lingua galega para non galegofalantes que temos organizado conxuntamente co Centro de Linguas Modernas da Universidade, pois, como vos decía, adaptalo totalmente ao horario e as necesidades do alumnado de primeiro de veterinaria. Isto foi un esforzo moi importante, pero deu o seu resultado e tamén tiña a súa lógica. En xeral, na universidade, no campus de Lugo, o alumnado que ven de fora de Galicia é fundamentalmente o que está en veterinaria. Por lo tanto, tiña toda a lógica esa adaptación. Repartir materiais de apoio a quen quixera entender mellor ou utilizar o galego na actividade académica, como foron os vocabularios, ofrecer información sobre os recursos existentes para quen queira, digamos, estudar e desenvolver a súa vida académica en galego, e, finalmente, unha campaña de sensibilización lingüística, unha campaña de tipo propagandístico, da que vos vou falar agora. A todas estas actuacións, deuselles unha unidade a través dunha proposta gráfica e dun ton, ambas as cousas, de marcado carácter, digamos, informal, e dun lema. O lema é cambia a túa mirada. E xa paso a ensinarvos a campaña propagandística. Esta campaña argallouse toda arredor, como vos decía, da experiencia dunha serie de alumnos e exalumnos, alumnos dos cursos superiores e exalumnos que, nos contaron a través dunhas grabacións de vídeo a súa experiencia desde que chegaron á facultade, os medos que traían, as necesidades que traían, e como foron cambiando a súa mirada a medida que foi pasando o tempo en Lugo, e agora que están nos cursos superiores, ou que unha delas é profesora no centro, ou outras dúas delas que teñen unha clínica veterinaria nunha pequena vila da provincia. Tamén fixémoslle unha entrevista a Óscar, que é ese alumno galegofalante que tivo problema na lista de WhatsApp, e a partir das vivencias que nos contaron nestes vídeos e que temos colgado e que, digamos, son os que lle dan unidade e referencia, un marco de referencia a toda a campaña, foi como argallamos as seguintes actuacións da campaña de sensibilización. As seguintes, en realidade, digamos, isto, como vos digo, era o marco o que sempre se chegaba como referencia, pero, digamos, o momento en que a campaña se abriu ao alumnado foi un día a primeira hora da mañá, cando chegaron á facultade e viron a empapelada cuns cartéis bastante xigantescos que eran estes 4 que podedes ver agora na pantalla.
as frases que aparecen aí, que sabía de Lugo? Polvo, viño, marisco. Número de follas? Veterinaria, pareceme acolledora e familiar. Chegas, todo cheo de néboa. Estas 4 frases, pois, eran frases sacadas desas grabacións de vídeo, deses estudantes ou antigos alumnos que nos contaban as súas experiencias e que podían ser perfectamente as experiencias de calquera alumno de primeiro que chegaba ese ano. Como vedes, van acompañadas non só do nome e do lugar de procedencia das persoas que pronunciaban esas frases, sino tamén dunhas ilustracións alusivas a veterinaria ou a esas mesmas frases, e despois acompañadas dunha serie de hashtag que eran ou ben o nome da campaña, ou ben a cidade, ou ben a lingua. As dúas, digamos, fontes de prexuizos que traían os rapaces e rapazas, porque, bueno, consideraban que vir desde Alacante, desde Madrid, desde Santander ou desde calquera outro curruncho do Estado, pois como que vir a Lugo en un lugar moi arredado, moi provinciano, moi pequeno, que se iban a aburrir, non tiñan contactos, pouco sabían da cidade, e por debaixo tamén outros hashtags, outros cancelos, aludindo a toda esa serie de palabras que iban aparecendo a través dos vídeos e, finalmente, un código QR para poder entrar directamente a ver os vídeos ou as ligazóns web a través das cales podían acceder a toda a campaña. Toda esta cartelería coa que apareceron un día sorprendidos na facultade, pois acompañouse con outras actuacións. Por exemplo, un posadoiro, un fotocall, no que se lle daban unha serie de frases que les iban elixindo, este sistema xa o coñecedes, e todas estas imaxes que se foron facendo no posadoiro compartíronse tanto no Facebook do servizo, como no do propio centro, como en Instagram, que é a rede que estades vendo agora, vale? Tiveron bastante éxito este posadoiro, apareceron tanto profesores, como por exemplo que podes ver aquí, como persoal de administración e servizos, como moitos alumnos de primeiro, que era a quen estaba dirixida fundamentalmente a actuación. Tamén o que fixemos foi elaborar e repartir un folleto, evidentemente con toda a imaxe da campaña, que o que facía era intentar sensibilizar o alumnado e trasladarlle os dereitos lingüísticos. Si vos fixades aquí, explícaselles cal é a situación legal do galego, cal é, digamos, a norma que impera na universidade nas clases, que se ti ves de fora, estate tranquilo, ten boa disposición, todos te van a axudar, o teu profesorado, o teu alumnado, pero ti tamén mostra boa disposición, porque se dis graciñas vas recibir agradecemento. Pide, por favor, que che falen en galego e explicamos, digamos, este problema que temos os galegos e galegas de inmediatamente cambiar de lingua e acabamos cunha frase moi bonita que decía unha das participantes nos vídeos: os idiomas non separan, axudan a crear grupo, axudan a crear apego. Entón, ti tamén intenta crear apego a partir da lingua. Ademais deste folleto, repartíronse outros materiais, como, a parte dos cartéis que podían levar, que vos ensino aquí, tamén se repartían o folletillo, que tamén vos ensino aquí, e outro tipo de materiais como unha libreta para poder tomar notas, o lápis correspondente, e, por suposto, unhas chapas como a que eu vos ensino agora, que tamén teñen as imaxes da campaña. Tiveron moitísimo éxito, sacaron as das maus, e se tivésemos que facer unha avaliación, primeiro de todo, a campaña non se puido levar adiante na súa totalidade, quedaron varias actuacións sen poder facer, como
constituir o punto B, un punto B que sería un lugar de reunión para cuestión de manter grupos de conversa, xente que se pudese reunir con estes intereses, facer repartos de materiais, etc. Poñer ali unha lona cos recursos existentes e crear unha serie de eventos de dinamización cultural e, como digo, todo isto quedou sin facer porque correspondía á segunda metade do curso e, con todo o tema da pandemia quedou en suspenso. A avaliación que podemos facer, polo tanto, é solamente das primeiras actuacións, é moi boa, tanto o curso de lingua galega para non galegofalantes, que adoitaba ter problemas para cubrir as súas prazas, pois tivo moito éxito, como a campaña que, como vos digo, os materiais voaron, houve moita participación no fotocall e, claro, o que non podemos facer, evidentemente, é unha avaliación de impacto porque nos quedou toda a actuación a medias. Moitas gracias pola vosa atención e moitas gracias ao Consello da Cultura por convidarnos a compartir esta experiencia con vos.